A Confederación Galega de Persoas con Discapacidade está a xestionar o centro de día para persoas maiores do Concello de Porto do Son, un centro que está situado no lugar de Aguieira e que se dedica ao cuidado das persoas promovendo a súa autonomía personal. Esta semana, e aproveitando a festividade local, promoveron diversas actividades no marco do programa socioterapéutico e cultural que se está a desenvolver no centro. No día de hoxe, realizouse un encontro intercentros no calo os usuarios do Centro de Día de Porto do Son en compañía dos usuarios da Residencia Romero Blanco Monroi de Noia compartiron unha tarde de lecer conxunta nas proximidades do Loreto. O Centro de Día de Porto do Son conta na actualidade con 22 persoas que asisten ás as distintas terapias rehabilitadoras e ocupacionais. Nice.